A primeira vez que Juan de Dora xogou ao fútbol foi porque levei ao fútbol. Sí, gracias a súa nai. En segundo de primaria estábamos na casa, eu tiña que entrenar, ele ainda non estaba no equipo do Louro do colegio que era, que nos entrenaba o Cane, fomos a entrenar o primeiro día e o Cane dixo xa, ti si que non veñas a semana que ven, pero este que se apunte. E íbamos os viernes que íbamos a Muros ao pabellón, e levábame sempre súa nai, íbamos xuntos, e así fui. De feito, eu non fui un artista porque me quedei solo no Guitar Hero. Juanma empezamos os dous xuntos a xogar ao Guitar Hero e ao final mirou máis arriba e eu dixen, bueno, apuntouse a clase de guitarra. Exacto. Unha anécdota tamén. Estábamos xogando na Play na súa casa e súa nai tiña que fregar a casa e dixo, idevos ao colegio, xogar un pouco fútbol e... Dou uns 20 euros para comprar helados. Acordareime sempre. E salí de aquí que quero fregar. Salimos da casa, chegamos ao cole, eu caín polas gradas, estuve 2 días na UCI ou un día e medio. No, como non. E recordo que túa nai dixera a miña, ai, é porque os mandaría para o cole e tal, así que... Están ahora vendo vídeos entrenadores de preferente terceira e ahora entendo todo. Así quedou, rapaz.